Pontevedra xa ten listas as demandas que trasladará o presidente da Xunta de Galicia. O alcalde está chamado a un encontro con Alfonso Rueda o vindeiro 25 de outubro. Eu vou con toda a ilusión do mundo e vou a desplegar, como se dice, desplegar todos os meus encantos que poida ter para convencer ao señor presidente da Xunta pois que nos faga caso e que colabore activamente nunha cidade que ademais é a súa. Non? Segundo avanzou o rexedor no dossier que se remitirá á Xunta e demandas case históricas para a cidade, como é o caso da variante de Alba. É unha demanda desde hai moitos anos, necesaria por dúas razóns principais. A primeira, porque non hai conexión entre a estrada de Vilagarcía de Pontevedra máis que a que pasa por San Cayetano que impide que vehículos con gálibo alto poidan pasar. Eso por un lado. Por outro lado, todos esos coches teñen que chegar ao borde do río, a Domingo Fontán. Fernández Lores tamén aproveitará a reunión para pedir ao Goberno autonómico a súa colaboración para rehabilitar o convento de Santa Clara, que se convertirá no 7º edificio do Museo de Pontevedra. Que no caso do 7º edificio de Santa Clara se faga un convenio na que poidamos participar todas as administracións implicadas nun museo que é un museo provincial de Pontevedra, da cidade de Pontevedra, pero que cada vez é un museo nacional de Galicia, o sea que nos pediríamos que aí entrase a Administración Central, a Xunta, a Diputación e o propio Concello. O futuro do Hospital Provincial e da Casa do Mar, unha vez rematado o Gran Montecelo, a dragaxe do Lérez, a desafectación das parcelas que a Xunta ten na Xunqueira de Alba ou a mellora da seguridade viaria en varias estradas autonómicas son outros dos temas a tratar. Que non hai gobernos amigos nin enemigos, o que hai é unha boa xestión, leal ou non, entre administracións, e atender as demandas razonables, que nós non estamos pedindo un Guggenheim para Pontevedra, ni estamos facendo cousas raras, non? Quer dizer que nós temos perfectamente definido o que necesitamos de infraestructuras, de equipamentos culturais ou deportivos e sabemos cales son as limitacións dunhas administracións e de outras. Nós non pedimos cousas imposibles. A reunión celebrarase na delegación da Xunta de Galicia en Pontevedra. A intención do alcalde capitalino é tamén convidar a Alfonso Rueda a realizar unha visita oficial ao Concello.